O Concello de Pontevedra pensa recuperar o xacemento arqueolóxico do Campiño de Santa María. Terá que agardar, iso sí, a que as chuvias dean unha tregua. Se van a apilar as pedras que caeron, se van a apilar e telas controladas. Despois se fará un proxecto de restauración para volver a colocalas no seu sitio e se fará tamén, hai que pedir unha autorización á Consellería de Cultura para que autorice esta rehabilitación. Tamén temos previsto, ou estamos mirando, que este problema da filtración de auga, de deixar xa preparado un drenaxe para que non volva a ocurrir isto cando chova así con tanta intensidade como ata agora. O edil responsable de Patrimonio Histórico visitou hoxe a Torre dos Montenegro. O elemento xa está completamente apuntalado despois de que onte se produciran desprendementos de pedras por mor das chuvias continuadas das últimas semanas. As medidas que se tomaron foron as medidas xa rápidas, apuntalouse eses restos porque había pedras que estaban en perigo de desprendemento, apuntaláronse esas pedras, todo o que é o conxunto da cimentación das torres, e se puxo unha lona para que a auga non se seguise filtrando e non enchoupase máis a cimentación. Tras coñecer a nova, os operarios comezaron a traballar para asegurar os elementos. Ademais, a Concellería de Seguridade Cidadá decidiu pechar a pasarela peonil de Arcebispo Malvar, ata onde caeron algunhas das pedras da torre. O apuntalamento das pedras xa está feito, non hai perigo de máis desprendementos, pero a Concellería responsable, a nosa compañeira de Seguridade Cidadá, terán que estudar e a ver se abre ou se siga así. En principio, non creo que haxa problema. Dende o Concello se aseguran que os restos arqueolóxicos que se atopan nas diferentes zonas de Pontevedra están en bo estado e que o Goberno local aposta pola súa conservación.